Entón, estando en Useira, se estaban publicando no Río de Xaneiro, no Brasil, libros traducidos ao portugués de Tomás Merto. Entre eles, un que foi moi coñecido, que é A montaña de 7 círculos. E outras obras máis. Entón, eu aí, entre eu e outro, éramos os censores da orden. Quer dicer que na orden cisterciense, para buscar censores de libros en portugués, xa acudiron directamente os de Useira, que éramos galegos, o cual xa está, en parte, indicando cual é a mentalidade mundial con respecto ao falar dos galegos. Pois no ano 1990 aprobei a oposición para mestre e mandáronme ás terras do Barco de Valdeorras, as terras da montaña de Casallo, alá en Penatrevinca. Entón eu cheguei ali, novato, 20 e poucos anos, e tocoume ser o mestre de normalización lingüística. Aquela era unha terra de moita pizarra e, por tanto, había moito, naquela altura, agora menos, moito traballador, inmigrante portugués. Por tanto, eu tiña que normalizar a alumnos que falaban portugués. E, claro, iso para min, eu non sabía que facer, como vas normalizar a un rapaz que fala portugués en galego? E esa contradición, e depois o encontro afortunadísimo nun curso de galego que fixe no Barco, xusto naquel ano, cun profesor que se lles colou, que se lles pasou a censura previa da administración daquela altura, que era Xesús Sánchez Sobrado, que veu dar ali o curso, e un día apareceu con un texto de Carballo Calero, e os compañeiros que estaban no curso alporizáronse porque lles traía portugueses, e foronse queixar ao coordenador do curso, que era aquilo de que andarlle falando de portugueses nun curso de galego. En finais do século XIX, nunha polémica lingüística, dicía un individuo que escribía con un pseudónimo, Cristóbal das Viñas, dicía: dareivos a razón, viña a dicer, de cual é o verdadeiro motivo porque non se quer adoptar a ortografía portuguesa. Porque isto é un parnasillo regional. E neste parnasillo regional, os deuses menores deste parnasillo regional queren continuar mantendo o seu poder. Non queren contrastarse co mundo. Na realidade, non é para a conveniencia do pobo galego que se fixeron ese tipo de orientacións, é para a conveniencia destas elites que querían continuar mantendo as súas posicións e as súas funcións sen ter que abrilas nun espazo en que probablemente les serían secundarizados. Por certo, palabra que tamén utiliza en 1896, non onte de tarde, esta persoa neste tipo de polémicas. Entón, qual é o direito que nós temos para negar as posibilidades a un país que é rico, que é potente e que ademais mantén e posúe o ben e a ferramenta histórica, cultural que se chama galego e que no mundo internacionalmente se coñece por portugués? Verdadeiramente non temos ningún direito. Polo contrario, deberíamos estar pensando en como impulsalo. Mas non estamos pensando niso, estamos sistemáticamente reforzando as nosas posicións no fundo provinciais. Este problema de non querer ser grandes culturalmente, non cunha ambición de dominar a ninguén, polo contrario, este é un país que nunca tivo ese tipo de ambicións, felizmente, mas de poder compartir con tantos outros, isto non se lle pode negar. E o fracaso actual dos procesos de normalización lingüística, dígase con todas as letras, obedecen a que os recursos que lle foron ofrecidos ao pobo galego como galego non lle prestan, non lle serven. Entón, é lexítimo, cuanto máis agora, pensar noutros. O reintegracionismo é perfeitamente esa solución. As persoas van a Valença. Chegan a Valença e ven unhas murallas. E ven aquelas murallas e veñen de Tui. E ven en Tui outro tipo de murallas. En Tui a muralla é medieval, fundamentalmente. E a catedral que ven é unha catedral medieval. Ora, o tipo de construción que ven en Valença non é medieval. É unha construción de 1640. 1640, cando Portugal recupera a súa independencia en relación á coroa castellana, na monarquía dual estiveron durante 60 anos.
entre 1580, porque non hai sucesión ao rei portugués Don Sebastián e reclama o trono Felipe II de España, Felipe I de Portugal, até 1640, en que os cataláns se levantan, os segadors, o título, o hino catalán, levántanse contra a leva obrigatoria de ir lutar aos tercios de Flandes na conveniencia castellana, e aproveita un sector importante da nobreza portuguesa para levantarse, mandan tropas os castellanos, sobre todo contra Cataluña, aproveita a nobreza portuguesa co duque de Braganza a frente para proclamar de novo a súa independencia. E aí comeza un período de guerra en que os castellanos, o reino de Castela, ataca por varios lugares a Portugal, entre os quais Galiza. E aí comeza, digamos, a división galego-portuguesa, que non existía antes e que aínda na actualidade non existe en moitos casos, e as persoas pasaban con toda a normalidade a fronteira dun lado para outro. Nós temos moi poucos textos a partir do século XV, XVI, XVII, XVIII. Todos os textos que conservamos, quen os ler verá como a grafía que se utiliza vai paulatinamente afastándose do portugués e contaminándose do español desde o século XVI e XVII. Ora ben, verá que varios deses textos teñen unha inspiración sobre todo en Luís de Camões. A pesar de ir perdendo capacidade, non deixa de ter referentes portugueses ese tipo de ortografías. Que nos acontece na actualidade? Bueno, unhas nosas desgrazas. Eu teño estudantes de literaturas de lingua portuguesa que cando lles pregunto sobre Galiza, eles din que Galiza na realidade existe como nación desde meados do século XIX. Nós estamos consolidando unha idea de que isto é unha cousa recente, cando nós precisamente somos un pobo que si funciona como funciona é porque ten unha sabiduría de séculos. Sabe como orientar as vides, sabe como cultivar cunha inteligencia verdadeiramente digna de mellor eloxío o minifundio, que eu creo que é un grande contributo, e moitas persoas creen que é un desastre, cando é un aproveitamento das cualidades da terra e das posibilidades de continuar mantendo familias, a xente esquece isto. Sabe como situar unha casa en relación ás correntes de auga, sabe moitísimas cousas, e sabe unha lingua que, a pesar de todos os problemas do feísmo lingüístico e do feísmo e dos ataques medioambientais, continúa sendo. Por tanto, a historia, a pesar de todas as memorias perdidas, até dunha guerra civil no 36 que nos baniu absolutamente sobre o que estábamos construindo antes, e outra vez no 75, e veña a comezar, e veña a comezar, e veña a comezar, sempre temos bases para comezar. Falta só a mínima audacia para dicer, levantarse dunha vez e dicer, pronto, isto acabou, e agora vamos tentar mellorar as nosas cualidades de vida a partir dos alicerces que temos, con toda a sabiduría dunha memoria e con todos os desexos de futuro e de modernidade que temos. Se combinarmos isto, creo que seremos enormemente felices. Pois varias cousas. Primeiro, Carballo é un home con grande amor á cultura galega, á terra e á cultura galega. Era un nacionalista químicamente puro, era un nacionalista integral, Carballo Calero. E entón, xunto con iso, tiña unha virtude que non é demasiado frecuente, que tiña unha erudición universal. Era un home de unha grande formación, tanto lingüística como no terreno literario. Bueno, no plano xa académico máis formal, Carballo Calero tivo na carreira todo sobresalientes e matrículas, menos un notável que lle deu un profesor porque non permitía que un alumno cursase dous niveis no mesmo curso. Entón, Carballo Calero, desa materia, examinouse en xuño da primeira parte do primeiro curso e en setembro do segundo, e ese setembro puxolle un 8 por esta razón. Entón, era un home, xa se ve, de unha inteligencia deslumbrante, xa cando era, tendo en conta que entrou na universidade aos 15 anos. Ben, entón, ele xa era un home que destacaba moito, de novo, pola súa grande inteligencia, e sempre foi un home con moito amor ao estudo. Xuntou o contributo de Carballo era non só o seu grande amor, a paixón que tiña pola defensa da cultura e a lingua galega, senón tamén unha erudición excepcional. Entón, a combinación das dúas cousas fixo con que afrontase o estudo e a defensa do reintegracionismo desde unha perspectiva moi documentada e moi intensa. Ben,
Carballo Calero foi reintegracionista xa na súa xuventude, cando el tiña 20 anos, que ele é coautor do anteproxecto do Estatuto. Carballo Calero xa neste anteproxecto xa utiliza formas como xeixotas e zons. E despois, por razóns que todo o mundo coñece, o golpe militar, a guerra, as circunstancias persoais, volve a escrever nunha ortografía, digamos, máis de corte español. Mas finalmente Carballo Calero, cando renace o movimento reintegracionista, cando se volve a pôr sobre a mesa o debate como fixar o código formal do galego, volve a estudar o problema, adire a idea reintegracionista e ten este contributo que non o ten ninguén máis na altura ni posteriormente, que é un coñecimento profundo da lingua e unha erudición e unha formación lingüística e literaria e noutros terrenos da cultura galega moi intensa, realmente universal, e isto penso que é a parte máis importante do que aporta. Para min Galaxia é un filtro establecido no medio do decurso histórico do galego. Galaxia xustificou a súa propia perspectiva da lingua, que logo modificou para adaptala na transición aos modelos que lle viñan desde a Universidade de Santiago, e modificou tamén toda a perspectiva literaria e política do que era a tradición galeguista, para xustificala tamén o que estaban eles a facer. O problema con Galaxia é que Galaxia erixiuse a ela propia como elemento final da tradición galeguista, cando nunha simples observación directa podemos ver que non. Galaxia é un acontecer, un paso máis acontecido e realizado en momentos de extrema precariedade social, lingüística e política. Non é máis nin é menos. E o elo, efectivamente, para parte da tradición galeguista, pero para parte da tradición galeguista existe unha tradición tan forte ou máis no exilio. Outro dos elementos preteridos dentro é o impacto de Portugal, especialmente da República Portuguesa de 1910, na constitución do movimento galeguista 5 anos despois. Ter o cabelo comprido, ter o cabelo curto, ser pai, ser fillo, ter un carro, beber cervexa, beber viño, identidade. As identidades son cousas moi complexas e múltiplas. Non existen identidades inmutables, as identidades son mesmo contradictorias. A ortografía é evidentemente un índice identitario. Se non fose un índice identitario, algo que diferencia as persoas en grupos sociais, non existiría o conflito, chamado conflito ortográfico galego. Depende de quen define o que é unha lingua. Voltamos sempre á mesma cuestión. Quen define Humpty Dumpty? Alice no País das Maravillas. O que define o significado das palabras e o que define o que é o normal. O interesante do discurso dos xogos florais é que dá unha mostra do descoñecemento que temos da lingua galega, non? De como foi un asente, digamos, do portugués como Rodríguez Lapa, non? Que se interesou, pois, na década dos 50 por como estaba escrito originalmente ese discurso, escreveu a Fernández del Riego e a Ramón Piñeiro pedíndolle original do discurso dos xogos florais, e cando recebeu deuse conta de que estaba escrito na grafía etimolóxica que ele defendera, e así lle respostou por carta a Ramón Piñeiro e a Fernández del Riego. Aquí Murguía no discurso dos xogos florais defendía o que eu sempre defendín, non? E é un pouco, digamos, que un aspecto dos que me pareceu significativos de como os propios asentes como Rodríguez Lapa e moitos galeguistas descoñecían a propia historia, non? A propia historia que moitas veces, pois por 1936, por moitos períodos de rupturas, pois aparecía totalmente desfigurada, non? E, bueno, é un pouco eso. Quantas persoas na actualidade, máis ou menos, teñan un tipo de activismo ou de preocupación pola lingua galega? 1% da populación, 2%, 3%? Quantas persoas tiñan esta mesma preocupación no século XVI? 0. Quantos no século XVII? 0. Quantos no século XVIII? 0. O nacionalismo lingüístico nace no século XIX.
e nace entre elites de cidade. Por tanto, as persoas que vivían no rural non tiñan ningún tipo de preocupación deste tipo. Non ten sentido afirmar que a lingua galega fose salvada pola sociedade rural, nin aquí, nin en ningún sitio do mundo. Quer dizer, realmente, quen ten consciencia nacional e quen promove o nacionalismo lingüístico son sempre elites de cidade.